Atopan un camión que caeu ao río Miño cunha posible narcolancha no seu interior. Foi preto da desembocadura na beira portuguesa de Camiña. O tráiler con matrícula española estaba abandonado na auga. Hai unha investigación aberta e moita expectación, porque a embarcación que transporta é de alta potencia como as que usan para transportar droga. As concas dos ríos Miño, Sil e Cabe están en prealerta por seca con nivel amarelo. O caudal dos ríos nesta demarcación está un 45% por debaixo do habitual nesta época do ano. Están afectados concellos das provincias de Lugo, Ourense e Pontevedra. Estes concellos deberán aplicar medidas de control e vixilancia, así como evitar o rego de xardíns ou o baldeo de rúas. Nun mundo no que as modas cambian cada pouco, hai quen aposta por crearse empresa. En Vimianzo e Arteixo coñecemos dúas artesás que reivindican pezas únicas, feitas a man e pensadas para durar moito máis ca unha tempada. Boas noites. A Confederación Hidrográfica Miño-Sil decretou prealerta por seca nas cocas do río Miño, Sil e Cabe e chama aos concellos a adoptar medidas de aforro de auga. Patricia Vilar. Si, esta declaración de prealerta ven motivada porque os caudais dos ríos van un 45% máis baixos do que é normal para un mes de xullo. O motivo é a escaseza de chuvias. Nos 5 primeiros meses choveu a metade do que é habitual neste período. A Confederación Hidrográfica chama os concellos a tomar medidas de aforro e de control, unhas medidas que nalgúns casos os concellos xa teñen en marcha, por exemplo, evitar o baldeo de rúas ou o rego de parques e de xardíns. A Confederación Hidrográfica tamén chama a poboación en xeral a que se conciencie sobre o uso responsable da auga. E os veciños de Bertamiráns, preto de Santiago, atopáronse esta tarde cun cheiro desagradable no río Sar. A auga baixaba moi turbia na zona do paseo fluvial. Sospeitan que a vertedura procede das obras da depuradora compostelá da Silvouta, que xa ven provocando problemas deste tipo con frecuencia. Dende Augas de Galicia enviaron un equipo de control de vertidos para tomar mostras. Accidente laboral en Ortigueira. Un traballador forestal faleceu esta tarde na parroquia das Neves ao caerlle enriba unha pola dunha árbore mentre realizaba tarefas de limpeza no monte. O home quedou semi-inconsciente por mor do golpe e malia que se mobilizou un helicóptero medicalizado para atendelo, non se lle deu salvado a vida. Non é o máis habitual nun mes de xullo, pero o paro subiu e tamén se creou máis emprego. En Galicia hai 1.500 desempregados máis e o número de parados supera os 107.000. Aínda que a taxa interanual a dos últimos 12 meses baixou medio punto. Galicia pecha o mes de xullo con 107.322 persoas paradas, o que supón a cifra máis baixa de paro de toda a serie histórica. Acumulamos 64 meses de caídas de paro interanuales, o que dá conta dunha evolución sostida no tempo. E seguen aumentando as afiliacións á Seguridade Social. Creáronse case 13.000 empregos en Galicia o mes pasado. É a terceira comunidade cun maior incremento das afiliacións. Quedan en 1.136.000. O mercado laboral tivo o mesmo comportamento en España. Subiu o paro, pero creouse máis emprego. Foi un mes de xullo marcado pola regularización extraordinaria de inmigrantes que aumentaron a poboación activa en idade de traballar. Hai 19.500 parados máis. Os desempregados superan os 2,3 millóns. Aínda así, o paro segue estando máis baixo que hai un ano, en case 4 puntos. El mercado de trabajo español ya no funciona con los chutes de temporalidad que cada verano le proporcionaba la contratación temporal al mes de julio o al mes de junio, sino que esa contratación afortunadamente es mucho más estable. A Seguridade Social marca un novo récord ao superar a barreira dos 22,5 millóns de afiliados. En xullo aumentaron en case 42.000, en gran parte polo proceso de regularización extraordinario de traballadores estranxeiros. A Xunta agarda pechar en setembro o traspaso de competencia para xestionar aquí os permisos de traballo a estranxeiros. Creen que é moi necesaria para cubrir con máis rapidez os postos vacantes.
Dende aquela tivemos varias reunións, acabamos de recibir a última proposta do Ministerio, coas que non estivemos de acordo porque eran mínimos medios os que nos trasladaban, pero esperemos que no mes de setembro podamos cerrar esta nova competencia porque é necesaria máis nestes momentos nos que o mercado laboral nos está a pedir máis axilidade. O Partido Popular de Galicia di que dará a batalla para frear os cambios normativos que prepara o Goberno Central no Regulamento Xeral de Costas. Prepara alegacións para defender o litoral galego e critica que o PSDG e o Bloque Nacionalista non fagan o mesmo. Nós temos o dereito a seguir decidindo que facer na nosa costa e non imos consentir que de un despacho en Madrid, que dende Moncloa, se tomen decisións que perxudican ao noso territorio. O Partido Socialista arquiva as denuncias por suposto acoso laboral contra a alcaldesa da Coruña, Inés Rei, e o seu número 2, José Manuel Lajetuñas. A Dirección Provincial pecha así o expediente aberto por dúas exconcelleiras. 6 meses despois da presentación das denuncias por suposto acoso laboral contra a alcaldesa da Coruña e contra o voceiro do Goberno Municipal, o Partido Socialista pasa páxina. A Dirección Provincial arquiva o expediente aberto polo partido tras das denuncias de Eva Martínez Acón e Esther Fontán. As dúas exconcelleiras utilizaron a canle interna do PSOE para sacar a luz supostas vexacións para as que achegaron documentos sonoros e mensaxes de móvil. Unhas probas que a instrutora do expediente lle presentan dúbidas sobre a súa orixe. O PSOE arquiva, polo tanto, as denuncias e resolve non sancionar nin a Inés Rei nin ao seu número 2, José Manuel Lajetuñas. As denuncias presentáranse tras do caso de acoso denunciado contra o presidente da Deputación de Lugo, José Tomé, e a posterior dimisión da secretaria de Igualdade do PSDG, ao que seguiu un manifesto asinado por centos de militantes, entre eles a propia Inés Rei. Un camión con matrícula española apareceu esta mañá abandonado ás beiras do Miño, na localidade portuguesa de Camiña. No seu interior levaba unha lancha de gran potencia, semellante ás que se empregan no narcotráfico. O aviso deronou ás 8:30 desta mañá a varios veciños que paseaban polo porto de Lañelas, en Camiña. Un camión con matrícula española xacía encaixado nun dos escalóns de formigón desta rampa de acceso ao Miño, sen ninguén a bordo e co portón traseiro aberto, como unha foto fixa dunha manobra inacabada. Aos bombeiros da vila portuguesa levoulles case todo o día sacalo da auga, pero xa antes a Policía Marítima tomara nota da súa carga, unha lancha semirríxida de 14 metros de eslora e 3 motores de gran potencia, semellante ás que utilizan os narcotraficantes. Os investigadores tentan averiguar se estaban botando ou recollendo a embarcación cando algún problema obrigou a abortar a operación. Polo momento non transcendeu se había tamén droga ou calquer outro elemento de carácter criminal no interior do tráiler. E os veciños de Mos din que xa non poden esperar máis. Un centenar de persoas cortaron hoxe a Nacional 550 para reclamar medidas urxentes de seguridade. Consideran que este é un punto negro. Non podemos ler a carretera porque é unha guillotina. Mañán vai haber unha desgraza, o levamos advertindo. Non é un feito illado, é o pan de cada día, claman os veciños de Mos. Apenas 2 semanas despois desta colisión, unha peregrina alemá foi atropelada en pleno cruzamento co Camiño de Santiago. Foi a gota que colmou o vaso. Aquí hai señoras con sillas de rodas e con nenos que non podemos salir á calle. Aquí os coches pitan e gritan inconscientemente, insultan. A veciñanza advirte que os puntos kilométricos 151, 152 e 153 convertéronse en auténticos puntos negros onde os accidentes, as freadas de emerxencia e os atropelos se repiten de forma sistemática. A falta de visibilidade, a velocidade excesiva e a escaseza de pasos de peóns seguros ou de pasos elevados transforman este treito nunha trampa mortal. É que é increíble. Miras un coche nunha curva, queres salir nun cruce e non hai manera, porque veñen a unha velocidade terrible e é imposible poder circular esta carretera. De feito, os informes de colectivos de automobilistas sitúan de forma reiterada a Nacional 550 como unha das vías con maior índice de perigosidade de toda a provincia de Pontevedra. Os afectados exixen que o Ministerio de Transportes deixe de mirar cara a outro lado e execute unha reforma integral da vía. Poñer un radar fijo aquí sería unha boa primeira medida. Estamos exixindo unha travesía urbana.
Entre as demandas unánimes dos residentes e do propio Concello atópase a transformación do treito nunha travesía urbana, a instalación de radares e rotondas e a creación de accesos totalmente seguros para o Camiño de Santiago. E se buscan coche eléctrico xa poden pedir as axudas do programa Autoplus. Hoxe abriu o prazo para os particulares. Dependendo do custo do vehículo, poden optar a atra 4.500 euros de subvención se mercan un turismo e 5.000 se adquiren unha furgoneta. Despois do verán haberá axudas para autónomos e empresas con ata 7.000 euros de subvención nos turismos e 12.000 nos vehículos industriais. E como se piden? Pois hai que facelo no portal do Ministerio de Industria ou no propio concesionario. Hai que presentar a ITV, o permiso de circulación e a factura do vehículo. As axudas cobren vehículos novos e tamén de segunda man matriculados a partir de xaneiro do 2025. Andrea Otero. Sí, as axudas son de carácter retroactivo, polo que calquera persoa que teña pensado mercar ou que xa mercase un coche eléctrico ou híbrido enchufable dende o 1 de xaneiro deste mesmo ano pode xa pedir estas axudas. Podemos facelo de dúas maneiras, dende o portal habilitado polo propio Ministerio de Industria ou aquí nos concesionarios, a opción máis sinxela, onde xa nos lo xestionarían todo. As axudas van dende os 1.800 euros ata os 4.500 euros para os turismos de particulares, dependendo das características do coche. Para obter a prestación completa, o 100% deses 4.500 euros, deberemos cumprir con 3 requisitos: que o coche sexa de produción europea, que custe menos de 35.000 euros e que sexa 100% eléctrico. Os turistas que viñeron a Galicia no primeiro semestre do ano quedaron máis tempo e deixaron máis cartos. Recibimos 2,9 millóns de viaxeiros, prácticamente os mesmos que no semestre do ano pasado, pero os que viñeron gastaron máis. As pernoitas aumentaron un 3% e os ingresos dos hotéis creceron por riba do 5%. Visitáronos principalmente estadounidenses e portugueses. O subsolo do convento pontevedrés de Santa Clara segue dando sorpresas. A última é o achado dun muro do que ata hoxe non había noticias. Cren que se levantou no século XIII. A súa descoberta permitirá botar luz sobre o plano da edificación primitiva desta xoia do barroco. As escavacións forman parte dos traballos de rehabilitación do mosteiro. Ata agora xa desvelaron unha dúcia de tumbas, varios restos humanos e distintas foxas e estruturas para as que os arqueólogos aínda non teñen explicación. É o muro medieval, seguramente continuación da crusía do século XIII e que realmente non se contaba nin se coñecía nada respecto á existencia do mesmo. Seguramente esas edificacións primeiras que hubo en eses séculos XII e XIII que se asentan cara a Panda al este do convento e que non tiñamos información ao respecto. O shiitake é un cogomelo asiático que xa se produce en moitos lugares de Galicia. Aquí atopan o clima adecuado para crecer nos troncos cortados e inoculados das árbores. Achegámonos a Covelo, onde este cogomelo crece no talo dos carballos. Estas semanas están a plena produción. Laura recolle o shiitake que comezaron a dar estes troncos de carballo esta semana. As condicións climatolóxicas foron boas, pouca calor e moita humidade. Si unha semana boa, unha temperatura de 18 grados, hai humidade e demais, pois uns 6 kilos semanais. A súa produción levase a cabo dende hai 2 anos nesta carballeira de Covelo. Nesta sala os troncos xa están inoculados con micelio. Xa pasaron un ano en incubación e agora xa están listos para producir este cogomelo tan particular chegado dende Asia. As olas de calor non axudan moito, pero Laura tenta xerar ese ambiente de temperatura e humidade con nebulizadores. Aquí nos axudamos dunha nebulización, é dicir, se as temperaturas son elevadas e hai pouca humidade, pois activamos esa nebulización e aquí é onde decidimos que troncos van a producir e onde vai a salir a nosa produción de shiitake. O shiitake remata no consumidor a través de tendas e restaurantes. O seu prezo rolda os 20 euros o kilo, un produto de calidade que utiliza o método natural do Xapón. Aquí en Galicia chamanlle o solomillo do monte. A nivel valor enerxético, a nivel alimentario, pódese comparar perfectamente con un solomillo de tenreira. E tras unha semana de produción, estes troncos van descansar uns 2 meses para poder recuperarse e así seguir producindo. A mellor época é a primavera e o verán. Todo funciona como unha cadea natural e viva e despois de 5 anos estes troncos, cando queden sen nutrientes, acabarán converténdose en serrín, volvendo así o hábitat do que saíron.
E a artesanía galega reivindica o seu valor nun mercado cada vez máis marcado polas tendencias rápidas. Hoxe estivemos con dúas creadoras en Vimianzo e en Arteixo, que lembran que os seus bolsos son pezas feitas con calma e con identidade propia. En Vimianzo, Ana traballa o téxtil e incorpora o encaixe de camariñas aos seus bolsos. En vez de ser con fío de algodón, que é como é o propio de camariñas, o meu é con fío de liño, que é un encaixe con un pouquiño máis de corpo e que me gusta máis traballar con el, que se adapta mellor aos meus diseños. O proceso é manual e pausado. Para ela, a artesanía non entra no xogo da moda. Sí que hai xente que aprecia moitísimo o diferente, o exclusivo e o atemporal e bueno, aí está o meu cliente ideal. É o mesmo que defende Luz Ferro dende Arteixo. Teño a suerte de traballar o que a mí me gusta facer, sí. Os meus prototipos, os meus diseños, sí. Realmente fago o que a mí me gusta. No seu obradoiro, cada bolso faise paso a paso, revisando materiais e acabados. Son pezas pensadas para resistir o paso do tempo e para ter personalidade propia. Incluso facendo dous bolsos iguais, non salen iguais. Son diferentes. Porque a pel non volve a ser a mesma, ti como estés en ese momento non eres a mesma, os acabados non son os mesmos, o sea, cada bolso é diferente. Entonces, a forma de traballar personal de cada un é o que te dá a identidade ás túas pezas. Unha alternativa sólida nun mercado acelerado onde din que o feito a man segue marcando a diferenza. En Ourense está a piques de desaparecer un deses negocios que xa forman parte da memoria dunha cidade. Antigüedades Urbano pechará as súas portas despois de máis de 70 anos. Pero antes queda unha última historia por contar, a de Antonio Ferreiro. Unha arca hindú, tamén de 1700, o que nos dixeron. Depois un cuadro aí dun Santiago Matamoros, do século XVI, principio do XVII, pode ser, final do XVI, principio do XVII, óleo sobre lienzo. Nunha tenda de antigüidades, todo parece resistir o paso do tempo, todo menos o tempo. En Antigüidades Urbano, cada peza ten unha historia detrás. Agora é Antonio Ferreiro quen prepara a despedida despois de máis de 70 anos de historia familiar. A pena me dá que se eu pensar moito no meu pai. Eso é parteme o corazón. Faisme un pouco máis duro, gústame, pero faisme un pouquinho máis duro. O negocio naceu co seu pai Urbano, quen percorría os pobos cun carro tirado por unha mula. Un pequeno santo de madeira recibido como pago por unha veciña acabou cambiando o destino dunha familia e o rumbo dun oficio. Había un señor que era anticuario, que enseñou o santo e ofreceulle 3.000 pesetas. Dixo, pero isto é imposible. E aí empezou o home. Iso este negocio. Durante décadas saíron camións desta tenda cara a Alemanha ou Francia. Hoxe o mercado é moi diferente. Toca pechar. Temos era feiras internacionais, xa che digo, en Madrid, en Barcelona, e ahora éramos 200 e pico expositores de toda España e de parte de Europa. Antes de que remate o ano, Antigüedades Urbano pechará as súas portas, deixando a pegada dunha vida dedicada a protexer as xoias do noso pasado. E Portugal reforza as súas fronteiras tras a crise migratoria en Ceuta. Os controis intensifícanse especialmente nos pasos marítimos e terrestres do sur do país. Brais Suárez. Pois sí, a Garda Nacional Republicana acaba de confirmarnos que está en marcha unha operación para reforzar a vixilancia costeira e terrestre no Algarve e na fronteira con España tras a crise migratoria de Ceuta. Polo momento non detallan os efectivos destinados, pero sí din que o seu obxectivo é mellorar a disuasión, a detección e o control de migrantes irregulares que queiran entrar en Portugal. Isto tamén implica o reforzo de recursos en zonas prioritarias a cargo da Unidade de Control Costeiro e de Fronteiras e, por último, apuntan a que ten aumentado a cooperación operativa e o intercambio de datos coa Policía Marítima e a Garda Civil españolas. En calquera caso, Portugal rexeitou dende o primeiro momento calquera hipótese de pechar o espazo Schengen con España. O ministro do Interior, Fernando Grande Marlaska, dixo que os membros da Unión Europea recoñeceron o traballo de España durante a crise de Ceuta. Tamén mostraron a súa solidariedade e deu a cifra de 75 mortos durante a entrada masiva na cidade autónoma. Marlaska asegurou que a reunión cos seus homólogos da Unión Europea tivo un tono absolutamente
constructivo. Recoñeceron dixo o traballo eficaz de España e mostraron a súa solidariedade. Marlaska volveu culpar ás mafias e dixo que en ningún momento se viu comprometido o espacio Schengen. Ceuta tiene un régimen especial en Schengen desde 1991, en el sentido de que ninguna persona puede salir de Ceuta sin un control efectivo documental. Boas palabras tras a reunión e críticas previas por parte de países como Bélxica, Dinamarca ou Italia. Uns piden chegar ao fondo do sucedido e outros lamentan o modelo migratorio do goberno de Sánchez, unhas críticas ás que se suma o Partido Popular. Tenemos un problema de seguridad nacional y tenemos un problema de política exterior, de política internacional. Si el gobierno de España no respeta a nuestro país, ¿cómo nos van a respetar países terceros, nuestros vecinos? Os populares pediron a dimisión de Margarita Robles e de Grande Marlaska. Este negou que houbera un informe previo dos servizos de información avisando do que pasou en Ceuta. Das 72.000 persoas que entraron na cidade autónoma, o ministro do Interior dixo que 70.000 xa regresaron a Marrocos. O goberno de Ceuta calcula que chegaron máis de 1.000 menores non acompañados á cidade e que unha parte deles aínda non están localizados nin identificados. De momento, conseguiron atender 860 que se atopan en centros de acollida e en 2 colexios habilitados especialmente. O goberno central anunciou hoxe unha partida extraordinaria de 25 millóns de euros para reforzar a atención dos menores na cidade autónoma de Ceuta. E a poucos kilómetros da fronteira española, en Tetuán, a normalidade case se fai costume. Un equipo da Galega tivo a oportunidade de visitar esta cidade e comprobar a opinión dos marroquís. Marcos Sueiro. Estamos en Tetuán, moi preto de España, antiga capital do protectorado español da zona norte de Marrocos. Pois ben que seiban que aquí a situación é de normalidade absoluta, a pesar da crisis migratoria que estamos vivindo en España. Hai boa relación entre os povos, percíbese cando falamos coa xente. Tamén que o saiban, aproveitamos para dar unha volta por esta cidade bonita, acolledora e multicultural. Estivemos na igrexa da Nosa Señora das Victorias, nunha antiga sinagoga, na Medina, e por rúas aínda repletas de significado español. Disfruten con nós. A Bolsa Española viviu este martes unha xornada histórica. Por primeira vez o IBEX 35 superou os 20.000 puntos. Para rebasar esa cota bastoulle cunha suba na sesión de hoxe de 2 décimas, favorecida pola baixada do prezo do petróleo. No que vai de ano, as 35 empresas do selectivo español xa se revalorizaron case un 16%. O primeiro morto este verán nas Canarias por un golpe de calor foi un meniño de 20 meses. O pai despistouse e deixou o bebé no seu coche. Non se sabe por canto tempo. Cando se deu conta do esquecemento, regresou por el. O pequeno tivo que ser trasladado ao hospital de Fuerteventura, dende o que, ante a gravidade do seu estado, foi evacuado ao materno infantil de Gran Canaria. Malia os esforzos do equipo médico por salvalo, o bebé faleceu pouco despois. E quedou resolto o misterio da urna funeraria atopada nun supermercado de Benidorm. A policía local acabou dando cos propietarios e puido devolverlles as cinzas. Resulta que non é que esqueceran a urna no súper, senón que a deixaran ali, metida nun armario por un motivo concreto. Non é a primeira que atopan. A voltes, el mar retorna urnes que floten y las trobem a la orilla de la platja. Pero esta urna funeraria apareceu nun lugar insólito. Atopouna este luns unha encargada de supermercado cando revisaba os armariños que usan os clientes e chamou á policía, que colleu a urna. La hem portat al cotxe de patrulla i estem fent les gestions per a intentar localitzar a la persona. Tentaron localizar os propietarios difundindo imaxes do recipiente con cinzas aparentemente esquecido. Solicitaron a colaboración cidadá. Non tiñan éxito, así que xa ían aplicar a normativa. Seguir lo que dio la ordenança als cementeris d'Ací de Benidorm i ara pues, tenim que portar-lo al cementeri.
Pero ao final non fixo falta levar a urna ao cemiterio porque este martes resolveron o misterio. Logo de mirar en bases de datos policiais atoparon os propietarios e puideron devolverlle as cinzas. Resulta que non esqueceran a urna no súper, senón que consideraron que o súper era un lugar seguro para deixala mentres facían reformas na casa. Ata aquí este telexornal. Moitas grazas por acompañarnos un día máis. Ata mañá.